do veciño Xosé Manuel Iglesias, en representación da CIGA Correos, por unha iniciativa do BNG. Xosé Manuel, a túa quenda. Boa tarde. Como veciño desta cidade, como traballador de Correos e como representante da CIGA, interveño neste pleno para denunciar a privatización do Servizo Municipal de Notificacións do Concello de Santiago e a retirada ao operador público Correos das notificacións de sancións de tráfico dentro da cidade, outorgándolas a unha empresa privada de Valencia con un rexistro mercantil en Vizcaya. Considero que o Concello de Santiago, a proposta do concelleiro delegado de Medio Ambiente, Xan Duro, só tivo en conta para tomar esta decisión cuestións economicistas. En concreto, cito textualmente un parágrafo do informe xurídico que di que Correos para este ano 2017 ten case duplicado as súas tarifas a raíz das modificacións introducidas coa Lei 39/2015. O Goberno Municipal de Santiago non tivo en conta, porén, os custos sociais derivados desta decisión, nin o que implica apostar por empresas privadas fronte a empresas públicas, nin as precarias condicións laborais ás que someten estas empresas aos seus traballadores e traballadoras, que son as que lle permiten abaratar os custos. Unhas condicións que deberían de levar a calquera administración a nin sequera contemplalas como posibles concesionarias dun servizo público mentres non cumpran coas súas obrigas cos traballadores e traballadoras. Refírome a cuestións básicas como manter os pagos dos salarios ao día, retirar os continuos eres que presentan ou aplicar un convenio colectivo acorde coa legalidade vixente. E non, como ocorreu, con CEI Postal, por exemplo, que ven revogado mesmo o seu convenio colectivo no Tribunal Supremo. E que decir da outra empresa para esta valoración, que foi Unipos, por despedir unha concesión que acaba de despedir a unha traballadora por simple feito de estar embarazada. As condicións laborais que ofrecen estas empresas son tan precarias que a elexida CEI Postal estivo chamando a traballadores inscritos no INEM con experiencia en Correos, iso sí, ofertándolle postos de traballo con contratos de 3 horas. Unha precariedade laboral a que colabora este goberno municipal. CEI Postal fixo unha proba de entrega de notificacións a veciños e veciñas de Santiago para presentarlle este concello os resultados. Quixera manifestar que esa proba está trucada, pois foi aplicada no distrito 1 e 2 de Compostela, a chamada Zona Nova, onde hai unha maior concentración poboacional, o que favorece que sexa máis áxil e efectiva a entrega de notificacións, ao ser a zona de maior concentración de vivendas. Ademais, o informe deste concello non contrasta esa suposta efectividade comparando os datos aportados por CEI Postal con repartos de Correos. A pesar disto, outórgase a empresa de Valencia a notificación dentro da cidade, onde, por mor desa concentración de poboación, é maior o beneficio económico. Resulta rechamante que, porén, se manteña a Correos como servizo de entrega de notificacións fora da cidade, onde é deficitario pola complexidade derivada da maior dispersión poboacional. Privatízase o Correo na zona do concello máis rendível económicamente e mantense o servizo público onde dá perdas, facendo unha discriminación por beneficio económico entre o público e o privado. A hora de tomar esta decisión, o Goberno Municipal tampouco contrastou experiencias similares noutras localidades, onde no pasado se levaron a cabo este tipo de iniciativas, que foron abandonadas por incapacidade na prestación do servizo e ilegalidades na súa tramitación. Non teñen máis que mirar as sentenzas emitidas por este asunto. Asistimos a un exercicio de incoherencia política, porque organizacións que se din defensoras do sector público acaban favorecendo o privado. Este o caso que nos ocupa é un bo exemplo. Non deixa de ser sorprendente que Compostela Aberta defendera na Diputación da Coruña o Servizo Postal Universal de Correos e exixira a súa continuidade e mantemento para logo facer o contrario na cidade onde goberna. Ademais, a coalición de partidos onde está encadrada Compostela Aberta en Madrid ven de facer un pronunciamento no Congreso manifestando que a redución orzamentaria de Correos pon en risco o Servizo Postal Universal e fai un requerimento ao Goberno do Estado na defensa de Correos. En que quedamos? Non quero rematar sen salientar o servizo profesional e de calidade máis barato e personalizado que presta o operador postal público Correos, con profesionais con ampla experiencia formados especificamente para esta función, que teñen ademais un coñecemento explícito de procesos de notificacións. Xente que, como a min, somos veciños e veciñas da capital de Galiza.
Tal é así que Correos en Galiza concentra o maior número de traballadores e traballadoras no Concello de Santiago, chegando a preto de 400 efectivos, male a ter sufrido importantes retalladas de persoal, é unha das 10 empresas máis importantes deste Concello, sumando ademais como prestadora de servizo público. Os servizos públicos teñen o deber de servir á cidadanía e non entran en competición directa con outros grupos privados por cota de mercado. Non están orientados ao beneficio económico, como si ocorre nas compañías privadas, que teñen como objetivo a rentabilidade do seu negocio. Unha rentabilidade que nos máis dos casos esquece os intereses da cidadanía. Boa tarde.